Con este pequeno acto, o Concello de Cambados homenaxeou o cambadés máis ilustre da historia, Ramón Cabanillas. Este ano cúmplense 61 anos do seu falecemento. Nun acto reducido, os representantes do bipartito e a neta do escritor realizaron unha ofrenda floral no monumento do Paseo da Calzada. A pesar das circunstancias actuais, non, da crise da pandemia, entendíamos que, aínda que dunha maneira sinxela e breve, non podíamos deixar de pasar esta data. Por lo tanto, pois este foi este pequeno homenaxe, non? Debido a restriccións, non se puideron celebrar os actos habituais desta homenaxe. Pois sempre había lectura de poemas, sempre nos acompañaba, pois digamos, un elenco de escritores, non, de Cambados, e bueno, e había pois máis poesía, había máis música, había máis xente, pero nas circunstancias actuais só podíamos ser un grupo reducido de persoas e bueno, e era ata onde podíamos chegar, pero dende logo non queríamos deixar de pasar esta data tan importante, non, para Cabanillas, para Cambados e para Galicia. As restriccións tamén están provocando o aprazamento da actividade cultural do Concello de Cambados. A cultura é segura, entendemos que non habería risco para contagio, pero trátase máis que nada de concienciar a cidadanía cambadesa de que sea precavida e que sexa responsable e que evite calquer risco para a saúde. As actividades están paralizadas, pero o que non cesan ao Concello son os proxectos culturais. O Goberno municipal está rematando a posto a punto do Museo Ramón Cabanillas no Paseo da Calzada. E aquí onde van estar obxectos importantes, digamos, da vida do propio autor, non? Obxectos importantes que pertenceron ao propio autor, non? Que están en posesión da súa familia, outros que están no Museo de Pontevedra e tamén algunhas outras pezas que son, digamos, relacionadas con Cabanillas, feitas por autores, por, en fin, escritores. Coa creación do Museo de Cabanillas, a Casa do Autor estará dedicada ao arquivo e investigación para análise das súas obras. Dende o Concello, agardan que o Museo Ramón Cabanillas este rematado a finais deste ano ou a principios do vindeiro.